Hola rapaces, ¿cómo estamos? ¿Sabedes? Viñe de aquí a Tamuxía, aquí na Costa da Morte. Estou no medio intermareal. Bueno, colleume a marea, que vos parece? Entón, mirad o que estou facendo. Como sodes os lacazas e non me traedes as algas, como eu vos pedín, prensadiñas, son frescas. Estou volas collendo para que? Pois para velas na aula, que é o que tedes agora vos diante das vosas narices, a que sí? As algas nunha cubetiña. Estadelas vendo? Bueno, pois están recollidas todas as que tedes diante vosa deste sitio. Que vos parece? É un sitio estupendo, porque hai un montón de algas diferentes. Temos aquí os fucus, que son algas pardas. Temos esta que é unha invasora, mirade que problema. Esta é a sacorriza. Perdón, sacorriza, o sargassum. Xa vos contarei un poquinho de la naura. Temos as verdes, como os decía, fucus por aí. Nada, unha maravilla. Vémonos na aula, parece vos. Veña, que nos vemos agora a repasar todos os grupos das algas. Vamos a tomar apuntes.